Chámome Rubén Fernández e son o conselleiro delegado de Casa Castelao. Levo a gestión de Casa Castelao e xa de fai uns cuantos anos e, bueno, este é o meu traballo habitual. O tío Julio Fernández, con 14 anos, pois, sendo un neno, pois, tuvo que deixar a súa casa natal en búsqueda dun futuro mellor. E en este caso, pois, bueno, a vida levou a Coruña, anos máis tarde a Barcelona. Dende o minuto cero foi un líder, unha persona con unha capacidade de crecimiento, desarrollo a nivel profesional impresionante. Cando pois, tiña en torno a uns 40 e pico, 50 anos, pois decide, xunto con os compañeiros, crear algo aquí na súa terra natal, de maneira que poida pois, crear un futuro para a sociedade daqui dos seus veciños. E así foi, naceu Casa Castelao no ano 99, un proxecto moi pequeniño, de carácter tipo familiar. A parte sempre tiña o recuerdo presente da súa nai, Carmen, que de feito fixemos unha línea de embutidos en honor a miña avoa, Carmen, polo seu bo facer. E entón, con ese recuerdo, pois, levas a cabo este proxecto. Cando se empeza a falar moito do porco ecolóxico, cando salimos das nosas fronteiras, entramos, por exemplo, no mercado europeo, fundamentalmente Alemania, que é un mercado potencial en produción e en consumo de porco ecolóxico, pois nos chamou moitísimo a atención. Así que, alá polo ano máis menos 2014, e empezamos a dar voltas á posibilidade de ter unha línea máis dentro do noso proxecto de portfolio, que é o porco ecolóxico. Estamos concentrados, pois, como no resto de línea de negocio, máis alá do volumen de cantidade, pois, apostar por un produto de calidad, certificado e un valor diferencial que, encima, pois, eu creo que hoxe está moi de actualidade o porco ecolóxico. Creo que nos próximos anos a tendencia de crecimiento ten que ser exponencialmente moi importante, porque cada vez máis hai xente que se preocupa por comer mellor e máis sano. Hai unha certificación por medio que certifica e avala que ese produto pois, prodúcese, elabórase, transfórmase dentro dun contexto que obviamente eu creo que é enriquecedor e é fantástico para o consumidor final. Nosotros creemos perfectamente, plenamente no tema ecolóxico, levamos xa uns cuantos anos en activo, estamos moi orgullosos, moi agradecidos por todo o respaldo e por ter esta certificación. Creemos que nos suma moito como empresa, como política de proxecto, de negocio e ojalá que podamos seguir moitos anos da man. Eu creo que gran parte do noso éxito como pequena empresa cárnica é tratar de facer un produto da máxima calidade e sempre traballar con moita pasión, con moita profesionalidade, e iso é o que nos diferencia un poquinho.